Hai unha idea aí, ou sexa, unha cousa que nace de forma natural, salvo que te deformes na aprendizaxe, que é, eu sei que hai persoas mellores, hainos máis guapos, máis listos, sabes, o que ti queiras, pero para min és ti. Isto vémolo no Principeciño, cando lle di ao raposo: se ti ves todos os días ás 4, eu ás 3 xa comezarei a estar contento. Era un raposo igual a 100.000 raposos, mais o tempo compartido fixo especial. Daquela, o amor tamén é isto. Eu sei que ti és como a todos, mais o tempo compartido, os afectos, o vínculo, fai que para min sexas único. Sería o amor. E aí é onde entra esta idea do vínculo líquido. O vínculo non existe, que sería ese, ti ves ás 4, sí? Eu ás 3 xa estou contenta, non? É que isto é así. Según pasen os días, para min non vai ser un raposo máis, non? Cando o vínculo é líquido, isto xa se rompe, é que o Principeciño ademais explicou bastante ben, ademais é unha dinámica, ti ves ás 4, é dicir, hai unha constancia no vínculo, e daquela eu aí estou tranquila, e ainda que saiba que hai 100.000 raposos como a ti és o meu raposo. Principeciño describe estas cousas. Foi o tempo que pasaches coa túa rosa o que a fixo tan importante. Mais, cando o vínculo rompe e non é constante, non ves sempre ás 4, agora ves, o mes que ven tal, non sei que, agora con calquera excusa non me falas en días ou en semanas e despois volves como se non pasase nada, non existe o vínculo desaparece.